noite, benvidos a este vendres de música folk aquí en Viveiro, de Mans de Vagos da Terra, dentro das xornadas desta mostra folclórica internacional que convirte a Viveiro estes días nun epicentro da cultura mundial, onde misturamos un montón de diferentes razas, culturas, tradicións e falamos a través do mesmo idioma que é a música e a danza. Comenzamos tamén, en parte, con certo homenaxe a toda a xente que nos visita estes días e participa no noso festival con estas músicas que son un xoti romanés, é unha danza tradicional macedonia. Pero agora volvemos un poquinho á terriña. Vamos a continuar con a xota composta polo gran acordeonista Pablo Gómez Esqueira, aquí hai directo con unha composición especial e espero que a disfrutedes moito. Se chama Veciña. Que persoa hai nas nosas vidas que se pode querer máis que unha nai? Pois para todas elas vai dedicada esta canción que se chama Miña Nai,
Miña naiciña. No, no,
Continuamos agora con un poquinho País de Marcha, con unha lombiña que se chama Santiago de Cuba. Antes mencionaba que un dos nosos máis importantes membros do grupo, que é Pablo, que compuxo esa fermosa canción, se chama Betiña, fillo de un gran e querido mestre daqui de Viveiro, como todos conocemos por Don Hortensio, membro de Vagos da Terra tamén. Vagos da Terra, ao final, ven sendo como unha grande familia. E como unha grande familia que vai pasando de xeración en xeración. O seu irmán maior tamén, membro deste grupo folk, membro de Vagos da Terra desde tantos anos, é o que está hoxe de técnico de sonido, e temos que dar un fortísimo aplauso para que todo isto sone fantásticamente. Esa continuidade familiar. E hoxe debuta no piano Telma Salgueiro, filla do noso guitarrista, para que tamén pido un forte aplauso con eses 14 niños. Vamos tocar agora unha especie de mistura que fixemos para hoxe, un tema máis tranquiliño que se chama A Otea Roa, e continúa cunha muñeira que se chama Danza de Carril. Agardo que vos guste.
Continuamos con un pasodoble que se chama Pasodoble de Mallou. Muchísimas gracias. Este año también se incorpora al grupo Sergio del Río. Ángel ya se incorpora, un fuerte aplauso para él también. Nuevo compañero del grupo por este año. A seguinte canción, a Xota, que suele sonar moito por aquí porque é unha das do repertorio de Vagos da Terra que máis suele gustar, se chama Xota de Paradela.
Vamos a tranquilizar un poquinho os ánimos agora na voz de Ana Mateos, nosa voz solista, un tema que se chama Unha volta e un poema. O seguinte tema tamén soa moito por aquí. Sempre o digo, pero é que é realidad. É unha das que tocamos sempre cos magos das festas de verán, as festas de San Roque, que son eses gigantes e cabezudos, se chama Finiña dos meus amores. Seguro que vos sona.
facendo un pequeno paseo por diferentes ritmos moi ricos que temos afortunadamente aquí en Galicia. E a continuación vamos a interpretar unha fermosa alborada que se chama Alborada de Berín. Continuamos ca Moñeira de Ponte Sampaio.
Bueno, estamos chegados en un momento bastante avanzado do concerto. Vamos tranquilizar un poquinho os ánimos. Na voz de Ana, con Pablo ao piano, que se chama Lela.
Bueno, estamos chegando ao tercio final do concerto, entón vamos tocar unhas cancións con un poquinho máis de ritmo. Nunha delas, ademais, vamos a precisar a vosa colaboración ás voces, así que vai afinando, tomando un pouco de auga, así que está un día un pouco caluroso. Vamos cunha polca que se chama Brincadeiro. O seguinte tema chamase a voz de Ana Rumboia.
Público que ven afinado. Continuade afinados, que vamos con outro tema cantado. Tamén necesitamos que cantedes vos, que se chama O Carro. Non cantan a Agora vamos cun tema que, bueno, a penúltima da noite. Espero que pasastedes un bo rato, como a nós. E se trata dunha canción que levamos sin tocar desde 2011. E outro día non sabísemos, pois podíamos dar unha voltiña. É unha rumba
que se chama Rumba para Susi. Facía moitísimos anos que la tocábamos e recuperamos la hoxe para vos. Espero que vos guste. Bueno, vamos con a última canción da noite, todo ten un principio, todo ten un final. En esta Moñeira seguro que nos vades, segurísimo, nos vades acompañar a cantar. Se chama a Moñeira de Santo Amaro.
Pídame unhas cantijiñas que eu ya reivindicaré. Señor cura, señor cura, señor cura, señor cura, do crime non xa sei. Pídame unhas cantijiñas que eu ya reivindicaré. Como a matar, porque vai como a matar todos a querer comer. Moza bonita no mundo, moza bonita no mundo, non deberá de nacer, porque vai como a matar, porque vai como a matar todos a querer comer. Solteiro é boa cousa, ser solteiro é boa cousa, e ser casado tamén. Deixarei pagando morra, pensando que me comei. Ser solteiro é boa cousa, ser solteiro é boa cousa, e ser casado tamén. Deixarei pagando morra, pensando que me comei. Que prenderon no meu imán. Agora que o soltaron, viva San Roque o can. Por dicir viva San Roque, por dicir viva San Roque, prenderon no meu imán. Agora que o soltaron, viva San Roque o can. Muchas gracias. Espero que pasasedes unha tan boa noite como pasamos nos aquí en riba do escenario. Moitas gracias. Hasta sempre. Vamos a facer uns meses logo cunha tradicional que se chama Paso Doble de Carril. Perdón, de cariño, Paso Doble.
Continuamos con Lelele na voz de Ana Mateos. Ahora sí que de verdade vamos a penúltima da noite, que é o Pasacorredoiras do Choqueillo.
Ahora sí que chegamos á última da noite e fixemos unha especie de popurrí de música tradicional. En Viveiro nunca pode faltar o noso himno oficioso, que é o de 4 vellos mariñeiros, e logo acabaremos con unha serie de mulleres moi conocidas. Quero comunicarvos a todas estas xornadas que nos quedan por diante dentro desta 45 Mostra Folclórica Internacional. Mañá pola mañá temos o desfile das nacións, onde poderedes disfrutar de todos os grupos participantes este ano na mostra. Depois haberá unha recepción cas autoridades. A continuación, nos xardíns de Noriega Varela, vai haber unha actuación das nosas escolas infantiles de cantareiras, de pandereiteiras. Este ano o Día das Letras de Galegas foi dedicado a elas, por lo tanto vamos a facer esta actuación especial, esperamos que o agardamos que vos guste moito. Xa pola noite ás 10 temos un espectáculo aquí na Praza Maior do Ballet Lani de Polonia, que aconsello e moito que veñades a ver, porque é un espectáculo digno de non perderse. E xa o domingo ás 8:30 temos a Gala Internacional da Mostra Folclórica, onde participarán os grupos de Senegal, de Polonia, de Portugal, Chile, Cieza, Murcia e nos anfitrión Vagos da Terra de Viveiro. Terminamos, pois, con este popurrí de música tradicional de Galicia. Agardamos que pasarades un moi bo rato, nos pasámoslo tamén. Gracias por acompañarnos con esas voces tan boas e quedamos aquí convidados para todos estes días. Moitísimas gracias. Frescura, da gusto verlos llegar por la mañana, cheirando a